Tipos de gráficos. Hai 6 tipos de gráficos que vamos a explicar a continuación. O primeiro é o diagrama de tronco e follas. Supoñemos que temos unha clase na que os alumnos teñen diferentes alturas. Para agrupalos utilizamos este tipo de gráfico. Nel, as alturas expresadas en centímetros divídense nunha barra en decenas e noutra en unidades. Así os que teñen entre 140 e 150 centímetros póñense aquí. Un deles ten 147 e outro 143. Ata os que teñen máis altura, que só teñen máis de 180 centímetros, 181 e 134. O seguinte é o diagrama de Pareto. Supoñamos que queremos coller un libro na biblioteca e non se encontra disponible por as seguintes causas. Pode ser que a obra este en préstamo sobrepasado. Pode ser tamén que estén deterioradas. Pode ser tamén que estén arriba da mesa sendo usadas. Pode ser que as obras estén en proceso de revolución. Pode ser que estén desaparecidas, encuadernándose ou mal colocadas. O diagrama de Pareto representa as causas analizadas en rango de maior a menor frecuencia. Como se pode observar, máis do 80% do problema debe a 3 causas identificadas, que son as que queremos solucionar, así ata chegar ao 100% das causas expresadas da liña vermella. O seguinte é o diagrama de barras. Para analizar o diagrama de barras, vamos a situarnos nun colexio onde clasificamos o número de caídas dos nenos en porcentaxe dependendo dos anos. Así, os que teñen 2 anos quédanse o 15% das veces, e os que teñen 6 anos quédanse o 30% das veces. O seguinte é o gráfico de sectores, tamén chamado gráfico de tartas. Para explicar este gráfico usamos como sempre un instituto de educación secundaria onde queremos agrupar os alumnos tendo de primeiro, segundo, terceiro e cuarto. Para distribuílos, contamos o porcentaxe danos así. O 45% están en primeiro, o 25% están en segundo, un 22% está en terceiro e o 8% restante está en cuarto. O porcentaxe total é a pastilla. O seguinte é o histograma. Para explicar este gráfico, poñemos como exemplo a renta per cápita dos habitantes dun concello, dividindo a renta en intervalos. Así, a base do intervalo é a longitude do intervalo entre 10.000 e 20.000 euros, por exemplo, e a altura do intervalo é o número de cidadáns que teñen esa renta. O seguinte é o gráfico temporal. Este tipo de gráfico úsase para expresar a evolución de cantidades en función do tempo. Un exemplo moi usado é a evolución da bolsa. Neste gráfico podese observar as subidas e baixadas do índice da bolsa nun intervalo de, por exemplo, 8 anos, dende 1990 ata 1998.